non, para Galicia é un motivo de satisfacción celebrar cada ano este evento. Espero que vaya máis, espero que estedes contentos, que o trato de Medellín sea agradable e que queden ganas de volver. Moitísimas gracias. A Federación de Baloncesto de Castilla y León quere facer entrega tamén dun agasallo ao Concello de Allarín. Os dous cincos ideais do campeonato. Esperamos a todos aquí. Muchísimas gracias.